Que tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a Vía V, martes 26 de febreiro. Entre os moitos sectores afectados por esta gravísima depresión económica na que estamos metidos, está tamén, por suposto, o sector da cultura e nomeadamente o sector da cultura galega. Nas últimas semanas visualizamos o desencontro deste colectivo ca Administración Autonómica, en parte, só en parte, digo, distorsionada esa relación pola cidade da cultura e pola inxente cantidades de fondos que está a recibir ese macro complexo do Monte Gallás, cuya utilidade continúa sendo posta en entredito. A nosa vocación hoxe era compartir esta primeira parte do programa con representantes deste sector da cultura galega que están vivindo tempos moi complicados como consecuencia, decía, da crise económica, pero tamén desa relación que están a manter ca Administración Autonómica. Que xa despresento a xente que nos acompaña na mesa desta noite. Eles son Lucho Penabade, da Asociación de Artistas de Rúa, moi boa noite. Boa noite. Está tamén con nos Xosé Expósito Alcocer, da Asociación de Circo e Cabaret Galego, moi boa noite. Boa noite. Mabel Rivera, da Asociación de Actores e Actrices de Galicia, moi boa noite. Boa noite. Está tamén Xulo Lago, de Escena Galega. Hola, moi boa boa noite. E completamos a mesa con Mónica Camaño, tamén de Escena Galega, moi boa noite. Boa noite. Bueno, imos construir primeiro un pequeno retrato robot de cales son as inquedanzas do colectivo representado esta noite por estas 4 persoas que nos acompañan, 5 persoas, perdón, así que imos conectarse co plato informativo, aí como sempre está Uxía Rodríguez para contarnos cousas da cultura. Contanos, Uxía. ¿Qué tal? Muy buenas noches. Pues lo primero que tenemos que decir es que el mundo de la cultura en Galicia está en pie de guerra. Aseguran que la Xunta está ahogando y desmantelando el sector. Denuncian una política de recortes que les ha dejado sin circuitos, sin programas como Cultura no Camiño y sin apoyos para mostrar su trabajo. Retrasos en las ayudas, escasas subvenciones y una falta de compromiso total por parte del gobierno gallego. Hablan también de un sector con un 80% de paro y repleto de compañías en crisis. Está condenado a autoexplotación, a unha reducción paulatina dos salarios. A maioría dos traballadores estamos no paro, estimamos que pode ser un 80%. Se outros sectores sufren recortes, nós sufrimos un desmantelamento total e absoluto. En un contexto plagado de recortes, la cultura no solo no se libra, sino que ve cómo sus partidas caen en picado. En los primeros presupuestos generales en los que la cultura no tiene consellería propia, todos los programas de gasto han mermado considerablemente para este 2013. 9 millones de euros menos para Dirección y Servicios Generales de Cultura, 4 para equipaciones culturales, 7 menos para el fomento de actividades y 2 millones de euros menos para la protección y promoción del patrimonio artístico y cultural. En total, las partidas culturales de los presupuestos de la Xunta para este año caen un 30%, ascienden a 61 millones de euros. A esas recortadas cuentas hay que añadirles otro factor, un escenario que se come 1 de cada 6 euros, la Cidade da Cultura, donde paradójicamente se gastan millones que pierde la cultura, un dinero que además va destinado en su mayor parte al continente y no al contenido. Se non dan traballo, esta xente que está aquí, mellor que recoloquen noutro sitio e que pechen este chiringuito que costa moitos cartos. E senón, que lle dean actividade. A todos los problemas a los que se enfrenta la cultura en Galicia, a todos los recortes que aplica el gobierno autonómico, hay que sumar lo que llega desde fuera, desde el Ejecutivo Central. Sin duda, el mayor varapalo llegó en julio del año pasado, cuando el gobierno decidió que el IVA sobre el precio de las entradas a salas de cine, teatros, festivales de música, conciertos y museos privados diera un salto brutal, exactamente del 8 al 21%. Todos los sectores culturales, avalados por estudios independientes, advirtieron de lo perjudicial de dicho incremento, tanto para el erario público, que obtendría una menor recaudación, como para todo el sector cultural. Se nos contestó que era una medida transitoria, esencial y excepcional para contribuir a la sostenibilidad presupuestaria. Pero los resultados están siendo todavía más negativos de lo que se previó. El consumo cultural ha tenido un fortísimo descenso y, por tanto, una menor recaudación, acompañado de fuertes costos sociales,
cierres de empresas y aumento significativo del paro, que ya alcanza cifras no graves sino alarmantes. Y por si el vaso no estuviera ya demasiado lleno, llegó el ministro de Hacienda, Cristóbal Montoro, para echar más leña al fuego. ¿Y sabe qué pasa en España? Pues que hay mucha gente que no paga impuestos. Entre ellos, nosotros no hemos tenido aquí a nuestro Depardieu. No nos ha hecho falta Depardieu. ¿Sabe por qué? Porque algunos de nuestros famosos actores no pagan impuestos en España, señoría. Eso es lo que está pasando. Totalmente injusto que un señor que é o responsable de subir o IVA diga eso. E non só é injusto, sino que é inmoral. Las artes escénicas se sientan esta noche en el plató de Vía V y en nuestras redes sociales. Ya esperamos vuestros comentarios. Buenas noches, Marina. Hola a todos, muy buenas noches. Pues esperando vuestros comentarios, y para hacerlo solo tenéis que escribir #cultura Vía V. Esa es la etiqueta que hemos creado hoy en Twitter para que todos vosotros podáis participar de nuestra tertulia. Ya sabéis que las vías de comunicación están abiertas también en Facebook y que nos podéis mandar un email a viav@vtelevisión.es. Estaremos pendientes de todas esas vías de comunicación para después emitir vuestros comentarios en directo durante la tertulia. Fernanda. Bueno, pues muchas gracias, chicas. Antes de nada de continuar, quero advertir que a Consellería de Cultura tamén estaba invitada a participar nesta mesa para que dera o seu punto de vista sobre as cousas que aquí se van decir. Foron, como digo, puntualmente invitados e rexeitaron a posibilidade de dar o seu punto de vista. Mabel, non falades de crise, senón de desmantelamento. É así? Sí, no momento actual creo que non se pode definir a cousa de outra maneira, é dicir, desmantelamento absoluto, porque de feito a crise xa ven golpeando desde hai tempo. Os recortes que agora están afectando dunha maneira moi directa e dunha maneira moi escandalosa absolutamente a todos os sectores da poboación, eu creo que xa se veñen sufrindo dende hai anos por parte das artes escénicas e se veñen asumindo dunha maneira máis ou menos responsable, é dicir, na medida das posibilidades de cada quen, e isto creo que se nota moitísimo xa na actividade dos últimos anos, nesa especie de atomización e de reducción cada vez espectáculos máis pequenos, cada vez nunha especie de economía de sobrevivencia, pero a crise, o que é a crise, este sector xa leva sufrindo desde hai anos, agora é o desmantelamento absoluto, sobre todo a falta de diálogo. Xulio, que responsabilidade ten a administración nesto? Porque pode haber xente que diga que están recortando en moitas partidas, que a cultura é unha partida máis, pero que responsabilizades dun xeito específico, neste caso a administración galega, da particular problemática que tedes? Bueno, absolutamente. É dicir, o sector das artes escénicas entende cal é a situación global do país, de Europa, entende cal é a circunstancia, entende a necesidade de recortes, pero o que se está a producir non son recortes. É dicir, no presuposto do 2012, en relación co de 2008, o presuposto real do 2012 foi o 10% do invertido no 2008, o 10%, encuberto con que era máis na medida en que aparecen máis diñeiros, pero para pagar o de 2013 e para pagar o de 2010. O 10% quere dicir un recorte dun 90%. Eso non é un recorte, eso é un desmantelamento. Desaparece a Feira do Teatro, desaparecen Camiños da Cultura, desaparece o apoio á continuidade escénica, que eran proxectos a 2 anos, dicir, desaparecen absolutamente programas. Entonces, a pregunta é, bueno, desaparece a Consellería de aquí, e desaparece a Consellería do diálogo. É dicir, entendemos a crise, aquí hai un sector que leva 36 anos profesionalizado, empezou con Roberto Vidal Bolaño nos 78, e é un sector complexo, grande, que se supón, e esa é a pregunta, que está aportando algo á sociedade galega, no plano económico, no plano laboral, no plano espiritual, no plano cultural, no plano de identidade como país, no plano lingüístico, no plano moral, ético, estético, supónse. Entonces, diante da actitude da Consellería de Cultura, non de antes donte, sino dos últimos 4 anos, entendemos que para esa Consellería de Cultura as artes escénicas, danza, teatro, maxia, títeres, circo, non ten ningún interés para a sociedade. Ou se o ten,
eles non están capacitados para estar aí. Falábase ali aí das artes escénicas en pé de guerra. O conselleiro hai 4 ou 5 días dixo un xornal en Lugo que non aceptaba a demanda de diálogo con presión. Sí, efectivamente. Bueno, eso é unha mentira solemne. As movilizacións que se están producindo nos últimos mes e medio, 2 meses, é consecuencia da non aceptación do encontro e do diálogo do señor conselleiro cas artes escénicas. No último ano e medio hubo un encontro co conselleiro. Despois dun fracasado... No último ano e medio. No último ano e medio. Un encontro co conselleiro... O sea, prácticamente o tempo que leva como Consello de Cultura, bueno, un pouco máis leva, non? Realmente leva 4 anos, solo que... No, bueno, claro, estaba antes Roberto Varela, non? Claro. Claro, pero nese encontro se lle demandaron unha serie diálogo, plan, proxecto diante da realidade económica, que podemos facer ustedes e nós que temos os mesmos intereses. A resposta... e a mesma demanda agora, a resposta é que non se poden comprometer a nada porque cada mes cambia a situación. Entonces é un diálogo absurdo. De sordos. Si falades de 80% de paro, son as cifras que coincidides todos en comentar, e a miña pregunta é como sobrevive un colectivo, estamos falando escandalizados todos polas cifras de paro totales do Estado, as que corresponden ao total da población, especificamente a xente nova, pero vos falades de 80% de paro. Como sobrevive un colectivo así e que está facendo toda esa xente, ese 80% de xente vencellada ao vosso sector que está no paro? Como está desvivindo? Bueno, estamos vivindo precarizándonos, é dicir, se hai algunha alternativa de sobrevivencia actual é a base de autoexplotación. Iso é o que se pretende, iso é o que a Consellería debería darse conta de que nós ofrecemos un servizo público tamén, un servizo público que queremos indispensable, como acaba de dicir Xulio, e iso hai que pagalo. Sabemos que hai unha crise económica, pero que non se pode botar por riba e aproveitar unha crise económica para pasarnos por enriba e a un sector que xa de por sí suficientemente debilitado económicamente, é dicir, non estamos nunha situación, digamos, empresarial que xa estivera nunha posición, digamos, asentada, para nada, non? Entón, calquera soplo nos vai a levar para o abismo, que é o que está sucedendo. Vou fazer unha pregunta que ao mellor pode resultar inxenuo, pero, Mónica, para que sirve a cultura? Para todo. A mí nos últimos tempos venme sempre un verso de Bernardino Graña, como é vivir mañá sen a luz túa. Aparentemente non é nada, pero é o todo. Non, que dai xa vamos xa tamén pro verso de Rosalía. Hai certas institucións feitas en Galicia, a mesma Xunta, que está creada por algo, porque había un pouso e unha entidade cultural que nos marca, e unha lingua que nos acompañou no tempo, e unha historia e unha cultura. Evidentemente, a pesar da vontade política, a cultura non pode desaparecer, vai haber. A cuestión é que desaparecerá unha forma de cultura, varias formas de cultura, a cultura feita desde Galicia, para Galicia, pero tamén para o mundo, aínda que sone a programa de televisión, e, sobre todo, é unha obriga e un dereito que teñen os cidadáns de ter acceso á cultura. E hai organismos, entidades creadas, como son a AGADIC, a Axencia Galega de Industrias Culturais, que é moi pomposo o nome, pero que realmente non está cubrindo as súas funcións, que sería a de promover, dinamizar e incentivar. Nós desde hai anos que vimos denunciando o que viña en riba, porque, como decía Mabel, isto leva un longo percorrido, agora é a excusa da crise. Agora mesmo a excusa é que non hai un director ou directora na AGADIC. Levamos dende o 24 de outubro sen director da AGADIC. As redes supostamente non están porque non hai director, as redes non están porque non hai un orzamento aprobado, pero todos os anos se cambia de orzamento e hai que aprobalo, co cal iso hai que prevelo. Para iso hai un mecanismo, unhas institucións que teñen, que o seu cometido é ese, e unha serie de traballadores que son para esa función. Entón, estamos vendo moitas mentiras, moitas excusas, moitas coartadas para unha situación que nos vimos denunciando desde hai tempo. E, de feito, ao anterior director da AGADIC lle pedíamos iso mesmo. A Anxo Lorenzo, cando estivemos con el, tamén iso mesmo lle pedíamos. Previsión de futuro, non é cuestión
de artellar agora as redes en máis, ou que creen un director que nomeen un director na GADIC. A cuestión é saber con que contamos. Levamos demandando un plan estratégico para a cultura desde hai moito tempo. E ese plan ten que facerse con traballo, con moito percorrido, e que ten que contar con todos os pés do sector da cultura. Porque logo vemos que na prensa ele responde de que hai diálogo, no Parlamento din que hai diálogo moi fluido, pero diálogo que é? Falar con xente, escoitar o que se di, pero que non haxa unha intercomunicación, que non haxa un debate e unha negociación. Porque as directrices culturais, quen as está marcando nos últimos tempos? O sea, hai comunicación con vos, que sodes os que estades construindo ou aportando a cultura, ou decídese esa folla de ruta, decídese nun despacho? Quen está construindo un pouco? Sinceramente, creo que non hai directrices culturais. Es decir, a Xunta de Galicia está desresponsabilizándose da súa obriga que polo Estatuto de Autonomía lle corresponde de defender a cultura galega e promocionala. Está facendo todo o contrario, está derrochando e tirando os cartos. Es decir, está, por exemplo, por ponerte un exemplo, financiando, o sea, dándolle unhas subvencións de actividade a unas compañías e despois anula a rede de distribución. Co cual dices, o sea, nos estás poñendo en que temos que producir un espectáculo, pero que logo non vamos a ter onde exhibilo. Entonces, que chegas a pensar a isto? En que todos eses cartos que se deron á produción se están tirando. Si non funcionan as redes de distribución, vale? Porque aquí hai outra cuestión moi clara, ¿no? Porque ahora nos dicen a taquilla, non, ahora collede os proxectos empresariais son privados e teñen que tirar para adiante, pero aquí os principais impulsores da dependencia das empresas cara ao Estado foron eles. E foron eles... De establecer esa dependencia, de que se dependera da administración. E creo que en eso teñen unha responsabilidade política innegable. Pero aparte, unha vez que estamos aí, non podemos facer cousas para tirar os cartos, es decir, nos desde o... Pero a ver, para que a xente entenda, o sea, o que estaba pasando é que a Xunta, a Administración Autonómica, subvenciona unha determinada montaxe, un determinado espectáculo, despois non ofrece os instrumentos necesarios para que esa montaxe percorra Galiza, por exemplo. Isto que estaba sucedendo. Efectivamente, aparte de pedirlles a un tecido empresarial que ten as súas fragilidades, adiantar todos eses cartos, todas as seguridades sociais e todos os pagos de nóminas a subvencións que se cobran co retraso de... Que todos sabemos, claro. Como un retraso, pero despamparante. Igual coas facturas. Es decir, nós estamos cobrando axudas de custe a transportes donde saímos a facer funcións fora, que tanto que falan de exportación, cos nosos espectáculos que tamén se ven fora, pois esas subvencións igual as cobras con un ano de retraso. E dices ti, pero bueno, o sea, isto ten algún tipo de sentido, están pagando cos orzamentos do ano seguinte os pufos do anterior. Isto camiña cara a un colapso total económico. Deixademe que comparta con vos as opinións que hoxe recollamos aquí na redacción de La Voz de Galicia, unha persoa que seguro que coñecedes ben, compañeiro da casa, Camilo Franco, habitualmente sigue o vosso traballo. Queríamos que ele opinara tamén sobre o que está a acontecer neste sector concreto das artes escénicas. O sector escénico galego quedou moi tremendamente dependente dos circuitos institucionais e mentras as institucións funcionaron e tiñan, digamos, presupostos con regularidade, eso non supuña un problema. Pero unha vez que ese grifo se estreita, temos o problema de como se solventa eso, non? É dicir, como afrontamos un sector que sempre estivo, digamos, delicado de saúde, é dicir, que sempre viviu nunha situación de precariedade considerable, cando agora a precariedade xa non é precariedade, é o seguinte. É como se de repente alguén apagase a luz. E claro, esa situación é mala para os profesionales do sector, pero é mala en outro sentido que a veces no que non se fai moito fincapé habitualmente é cando non se fai unha función de teatro hai unha parte do público que non vai poder ir vela. É moi difícil acostumar a xente a que vai ao teatro, pero é super fácil que deixe de ir. E recuperar ese terreo que se levaba ganado despois vai ser, non digo imposible porque non hai nada imposible, pero é moi complicado. Bueno, opinións, como decía, de Camilo Franco. Mabel, creo que querías decir algo, pero él falaba desa dependencia do sector con respecto ás institucións, e eu, por poñerme, Dios me libre, pero por poñerme na cabeza dun político, eles poden decir que o mellor vivíades cómodos nesa dependencia das institucións. Digo, pregunto.
De ninguna maneira, creo eu, aparte por unha, é dicir, total, é que hai obrigas compartidas en todo caso, pero tamén é certo que desde este sector se está revertindo totalmente a favor de crear tamén unha economía que non debería ser unha economía tan de subsistencia, pero que cantidade de postos de traballo se están creando. A Galicia naceu un pouco con ese objetivo, non? De poder o tecido empresarial vencedor da cultura. Foi unha demanda da propia profesión, que mal o fixemos. Non, de verdade, foi unha demanda da propia profesión, é dicir, que houvese realmente... Pero vos tedes a sensación de que moita xente pode ter a sensación de que queredes vivir subvencionados, digamos, tedes esa sensación... Efectivamente, que a pode ter, pero é que xustamente hai que contrarrestalo, porque é que é un sector moi vivo, moi áxil e que crea cantidade de postos de traballo. A min gustaríame chamar moitísimo a atención, sobre todo, no crecemento do sector nestes últimos anos e na tremenda diversificación que supón un estudio anterior, supón unha gran preparación, a xente que vai chegando ao sector ben absolutamente ben preparada, e agora mesmo que hai unha gama amplísima, como se demostra, por exemplo, nesta plataforma. Nesta plataforma hai nin máis ni menos que 17 organizacións diferentes, e cada unha delas obedece a un sector concreto, é dicir, hai actores e actrices, pero hai... Claro, aquí está un pouco... Sí, pero supoño que haberá técnicos tamén, de todo, claro. E toda esta xente non traballa simplemente e non vive do aire, traballa, paga os seus impostos, crea riqueza, compra materiais absolutamente... O ministro di que pagades os impostos fora. Sí, sobre todo os que traballamos en Los Ángeles, cousa que ademais que sería totalmente normal, por si non sería ilegal non o facer, pero bueno, deixémonos xa, porque parece de chiste isto, non? Eu creo que o que fai a administración, nós non dependemos da administración, é dicir, a administración non ten que darme traballo a min, nin permitirme vivir a min, ten que permitir que a sociedade galega disfrute ou teña dereito a usufructuar un discurso escénico de danza, de maxia e de lo que sea. E ter dereito a acceder, para que o CCNE poda acceder a unha función en Viveiro, ou en Ferrol, ou en Burela, non pode pagar 500 euros por entrada. Para que exista este discurso, se supón que as artes son importantes para a vida dos individuos, ten que haber unha empresa pública para eso, para a danza, para a música culta, para todo, que posibilite que existan as artes, e que exista a posibilidade da ciudadanía de usalas, de usar a Shakespeare, a Calderón, a Álvaro Cunqueiro e a Roberto Vidal Bolaño e a Mozart e a... É dicir, non temos dependencia da administración. A cultura ten dependencia dos diñeiros públicos en toda Europa, en toda Europa, en Francia, en Italia, en Alemania, en Holanda, en todas partes, as administracións públicas invirten en creación cultural porque se entende que eso é parte importante para a vida dos individuos. Claro, pero considerades neste momento, digo que está o Partido Popular gobernando, bueno, prácticamente en todas as institucións que hai en España, que sodes considerados de alguna forma como sospeitosos? Sí, eu diría que sí. Eu creo que... Non, pregunto, quero dicir, porque hai un discurso moi ideologizado nestes momentos na relación entre as artes escénicas e o goberno, quero dicir, bueno, son señores, los de la ceja en su momento, nestes momentos, bueno, hai un discurso casi ideolóxico para opoñerse, digamos, ao goberno, non? Non sei se vos sentides que sodes, bueno, que sodes mal vistos, digamos, pola administración do Partido Popular. Debemos ser sospeitosos de algo, desde mal vistos está clarísimo, porque non nos queren nin ver, na medida en que se lle está pedindo simplemente unha interlocución, que ademais é que aquí o sentido das cousas está totalmente conculcado. Vamos a ver, o administrador, é dicir, a xente da administración débese aos administrados. Non é que nos faga un favor, é dicir, ten que haber unha interlocución, porque para iso están. Tamén están cobrando un salario que todos nos, é dicir, toda a cidadanía lle está pagando, ten que haber unha resposta. Non pode haber un silencio administrativo. Isto por un lado. E por outro lado, a min, o que me parece bastante demencial é o feito de que, por exemplo, outro día estivemos na Agadic, que o lugar onde a nos corresponde ir a facer determinadas xestións. Ben que quedamos ali dentro. Foi unha ocupación totalmente pacífica. Non estábamos facendo absolutamente nada, por iso, respondendo a túa pregunta, debemos ser moi sospeitosos porque nos meteron ali a policía, a santo de qué?
Somos cidadáns absolutamente normais, moitos de nós xa estamos moi maiores, é dicir, xente que levamos moitos anos que somos perfectamente recoñecidos, e mal que lles pese a algúns, resulta que somos os rostros da cultura deste país, e a levamos e a potenciamos en moitos lugares, somos nós os que trascendemos, ademais. Como se nos pode pechar a porta, como se nos pode negar un diálogo que pedimos da maneira máis civilizada, máis culta e máis educada para estar á altura desta consellería? Que pasa? De que, o sea, a santo de que, claro, no momento en que se nos negan, se nos pechan as portas, pois chega un momento que tamén temos capacidade de reacción e temos capacidade de organizarnos e temos imaginación tamén para facelo. Sabemos como facelo. E no momento en que o facemos, vai e se nos bota as forzas da orde pública, se nos poñen por diante para non nos deixar pasar a onde? Aos lugares que nos corresponde, que son espacios públicos. Creo que tamén é un truco dialéctico, ¿no?, de eles frente a todo este... O sea, acusan aos parados de vagos, que teñen que justificar si están buscando activamente emprego en un momento no que non hai emprego. Acusan ao funcionariado de colapsar ou non traballar. Acusan aos actores de estar subvencionados. Subvenciones, si miras en 2012, subvenciones para bonificación de ventanas, para rehabilitación de viviendas, para caldeiras de gas, para o sector del automóvil, subvenciones. En este país, pues sí, hai subvenciones. Entonces, ni máis ni menos. Aquí o único que tratan é de unha maneira dialéctica, o sea, facer que o malo sexas ti. E ti eres o culpable e ti eres o que tes que arrepentirte de disfrutar dos dereitos que te pode dar un Estado, e volvo a insistir, do que se están desresponsabilizando. Es decir, se están desresponsabilizando. Falaba dunha distorsión, que ahora me diredes se efectivamente tal distorsión que ten que ver con este país, con Galiza, que é a famosísima cidade da cultura. Víamos nesas imaxes, parte das vosas protestas están transcurrindo nese edificio, nese contenedor de Eisman. Imos lembrar algunhas das cousas, de números brutales que teñen que ver ca cidade da cultura. Hai unhas semanas, cando estivo aquí a Conselleira de Facenda, preguntábamos por eso, por ese desvío inxente de fondos cara a un contenedor que aínda non se sabe moi ben para que sirve, pero imos poñer un pouco en resumen os cartos que está devorando o complexo do Gallás. Cada minuto que pasa, a cada gallego nos cuesta 2 euros mantenerlo. Solo en este 2013 la Xunta prevé invertir aquí 10,2 millones. Se está también utilizando el Gallás, como decía, para fomentar y para apoyar también al sector cultural. La ciudad de la cultura se ha convertido en el epicentro de las críticas de aquellos a los que pretendía cobijar. El Gallás se lleva 1 de cada 6 euros dedicados por la Consellería a recursos culturales. Se non dan traballo, esta xente que está aquí, mellor que recoloquen noutros sitio e que pechen este chiringuito que costa moitos cartos. E senón, que lle dean actividade. Casi 300 millones de euros gastados ya y un intento a la desesperada por darle sentido. La Xunta pretendía alquilar varios espacios del recinto a la iniciativa privada. Y por lo tanto estamos aforrando costes. Pero tampoco ha dado resultado. El mastodóntico complejo ha sido paralizado. 2 solares, uno con cimientos para un supuesto palacio de la ópera y otro vacío al que ni siquiera tras 7 bandazos se le ha encontrado finalidad. Continuos cambios e improvisacións na definición dos seus usos. Agora toca un exercicio de responsabilidade e unha priorización dos recursos. Y en tal cúmulo de paradojas, el único reconocimiento que le ha llegado nada tiene que ver con la cultura. Se lo ha llevado la cantina. Bueno, la cantina, efectivamente, que recibiu un recoñecemento. Lucho, que vos inspira a Cidade da Cultura? Como xente da cultura, que sentides con respecto a este despropósito que ten que sufrir este país? Unha gran estafa, unha gran estafa feita realidade, ademais. Nós temos un eslogan que, en vez de Cidade da Cultura, cultura nas cidades. Sí, efectivamente. Bueno, pois iso xa quere dicir todo. Nós o que queremos facer é... Galicia é un sitio que a mí me gustaría saber quen reclamou do sector cultural que se fixera semellante cousa. Eu non coñezo a ninguén. E se en todo caso o reclamara, pois estaría totalmente equivocado, porque isto é unha sociedade... Galicia é un sitio que está moi disperso e iso hai que aproveitalo. Iso non é especialmente negativo. Aquí o que se pretende é que hai que facer teatro nas aldeas, nas vilas, nas cidades, na rúa, nas... Se está sacrificando a cultura de base, se me permite a expresión, o feito de ter que xustificar as inversións do Gallás. Totalmente, porque iso é un pozo sen fondo.
Quero dicir, iso é investir diñeiro aí é tiralo completamente, porque leva un sobreesforzo para a poboación acudir aí, o propio edificio consume unha cantidad de recursos que se estiveran destinados simplemente, eu pregunto máis veces, pode ser incluso ao patrimonio, é dicir, cantas igrexas, cantos castros, cantos dolmens, canta cousa hai por aí tirada. É dicir, cantos grupos de teatro amador, que tamén nos acordamos deles, non? Pois están sin fondos, toda a profesión tirada á precariedade, é dicir, para manter iso que é unha idea absurda xa desde o principio e que canto máis se empeñen niso, pois o erro será máis descomunal. Eu creo que, igual que eles pensan que tarde ou cedo iso vai acabar funcionando, nós pensamos que desde o principio iso non reclamou ninguén e é unha idea completamente... Que habería que facer, que a Cidade da Cultura? Pois probablemente, salvo o que estea funcionando, que creo que é a biblioteca, o resto habería que pechalo e todos os recursos hai que destinalos ao que hai que destinalos, é dicir, o que estamos dicindo aquí, é dicir, a que funcione a cultura en todos os sectores, é dicir, en todos os auditorios, aldeas, etc. É dicir, aí é onde hai que investir todo o diñeiro, porque é onde está a xente, é dicir, non temos por que irnos ao alto do monte a buscar a cultura, porque a cultura xa nos preocupamos de acudir a onde está o personal. Xulio, non sei se levades un parte de baixas da xente que está caendo como consecuencia da crise. Refírome a compañías que pecharon, a xente que quería, que tiña a vocación de dedicarse a isto, que está facendo outra cousa, a xente que marchou, a famosa emigración da que tanto se está falando. Levades un pouco esa contabilidade, aínda que sexa grosso modo? Estrictamente, pero podo che dicir datos así un pouco en bruto. Escena Galega, neste momento, ten 20 compañías afiliadas, hai un ano e pouco tiña 27. Desas 7 caídas, 5 pecharon, outras se dan de baixa porque o simple custe da cuota mensual supón un problema. Ti falabas de migración, hai moitos actores e actrices que están buscándose a vida, moitos afortunadamente atopan traballo en Madrid, en Barcelona, no audiovisual e no teatro, e moitos están sobrevivindo, pois, como nos vellos tempos de hai 36 anos, das súas nais uns, das súas amantes outros, de ir a vendimia a Francia ou a Alemania ou a Holanda outros, etc., buscando, pero hai unha caída brutal. Dentro de uns días van ser entregados a finais deste mes de marzo os premios María Casares. No ano 2010, os María Casares do 2010, que foron as producións do 2009, hubo 448 candidatos, actores, actrices, autores, etc. No 2013, que se vai celebrar, que son as producións de 2012, hai 239 candidatos, quere dicir un 47% menos. Bueno, pois levades un parte de baixas bastante pero así, polo miúdo. E iso podemos ampliálo, é unha barbaridade, o sea, un 47% menos, e aí é un dato bastante obxectivo, non? De producións feitas, de actores e actrices participantes nesas producións, e hai un 47% menos en 2 anos. E isto non se acabou. Mabel, o famoso audiovisual, que moitas veces se plantexou como casi un sector estratégico dentro do país, non solamente polas productoras que estaban facendo cousas aquí, sino por ese concepto casi de plató, no que en algún momento parece que Galicia podía ter aspiracións a convertirse. A crise está tamén no audiovisual dun xeito tan drástico? Pois, sí, porque ademais o tema de industrias culturais tamén lles afecta directamente a eles. Nestes últimos anos tamén houbo unha gran precarización do traballo. Vese claramente tamén, por exemplo, a contratación de actrices e actores de cara, por exemplo, aos traballos da televisión últimamente, que está caendo, pero moitísimo, xa prácticamente non se están gravando series, salvo, e isto me parece ademais escandaloso, ademais que o digan con esta claridade, salvo estas que se dan en chamar low cost.
low cost supoño que tamén incide pois nuns tempos de produción absolutamente alucinantes, é dicir, estánse facendo traballos, estánse grabando traballos por exemplo, 22 entregas en un mes de tempo. Que forma é esta de traballar? Quere dicir que nun mes estáse concentrando todo o traballo que se vai facer. Pareceme realmente demencial. Por outro lado, tamén teño que dicir que voto moito de menos unha presenza moito máis activa por parte de xente desa procedencia clara. Creo que nesta plataforma na que estamos integrados toda a xente das artes escénicas, deberían estar pero por sentirse realmente directamente afectados. Eu aínda outro día tive en ocasión, fun a unha entrevista na Radio Galega, e saindo encontreime cun productor coñecido por todos nós. Hola, que tal, como vai? Que problemas, non sei que, non sei cuánto. Si, os problemas atínxenos a todos, aí estamos. Claro, pero é que nós, que pasa? Que non están tamén tan afectados. Pero hai tamén eu creo que aí a xente aínda ten un pouco de preocupación ou de medo a hora de manifestarse, e sobre todo a xente que está directamente implicada en productoras, pois se cadra... Porque dependen pero nós tamén dependemos de, é dicir, todos dependemos de. O que pasa é que temos que tomar unha conciencia moitísimo máis clara de que isto nos afecta a todos e que todos debemos de estar defendendo o que é absolutamente todos. E ollo, cando defendemos o sector cultural non estamos defendendo simplemente o noso dereito a traballar nunhas condicións dignas. Estamos defendendo tamén o dereito que este país ten á súa cultura. Decías, Mónica. Quería apuntar, non, que a raíz do que decía Mabel, na última semana fomos recibindo apoios de máis corpos de traballadores, non, das varias... E un deles foi a CREA, que é a Asociación de Realizadores e Directores de Galicia. Tamén apoiaron claramente algún alcalde e concelleiros de cultura, porque eles son directamente tamén os que teñen que xestionar, os que son os últimos intermediarios cara a cidadanía, non, destes proxectos, non, que nos poderíamos traballar. Afondando tamén o que decía Xulio, aparte de que nós notamos directamente de que están caendo proxectos, que hai un paro inmensísimo, que están pechando compañías, desde hai 2 anos empezou a ver a debacle e o desmantelamento, claro, e así lle fixemos saber a eles en canto a estruturas en canto a espellos cara ao público, é dicir, un dos mecanismos era a Feira das Artes Escénicas e Musicais, que se ven, hai cuestións, ou había cuestións, non, para reforzala ou apuntalala, non, para mellor funcionamento, era un mecanismo fundamental para que unha vez ao ano, durante unha semana, os programadores de Galicia e incluso convidados visen unha selección de espectáculos de teatro, de danza, de música, de circo, de maxia, para poderen logo eles levar os seus concellos. Isto caeu xa no ano 2011. No seu lugar houve unha cousa que foi unha mostra de artes escénicas. Aí foi cando realmente empezamos nós a xuntarnos e a empezar a incidir na cuestión de unirnos, non? Porque o desmantelamento estaba xa servido. O ano pasado o Festival de Cee anunciou que pechaba portas logo de 25 anos. Manicómicos tampouco se fixo no pasado. É dicir, hai unha serie de estructuras que inciden directamente no que é xa o reflexo e a recepción cara a cidadanía que non se están a dar, como está pasando agora xa coa rede. E as consecuencias desto? Porque comentaba Camilo Franco que é moi complicado que unha persoa empece a ir ao teatro, pero é moi doado que deixe de ir cando non ten a oportunidade de ir ao teatro. Que tipo de futuro espera, xa non a vos nada máis como colectivo, como profesión, sino que tipo de futuro lle espera a un país que non vai ter esa capacidade de ter a cultura que precisa? Lucho. Bueno, pois, en principio, o balance que se pode facer é moi negativo. É dicir, o traballo que se levaba feito nos últimos anos, antes apuntaba Xulio, pois, que se empezou alrededor dos anos 70 e todo iso,
todo ese traballo que ven de atrás, pois, fixo consolidar un público, fixo consolidar unhas compañías, unha dramaturxia, unha maneira de concebir tamén a literatura dramática. Estamos celebrando pois, Letras Galegas a Roberto Vidal Bolaño, como un magnífico teatreiro que foi, non? Entón, 10 anos despois de que morrera, o que estamos vendo aquí é que hai un desplome absoluto, hai un salto cara atrás. Isto é moi difícil de recuperar. É moi difícil de recuperar unha actividade que aínda se estaba asentando, que non estaba completamente asentada. Entón, iso, volver a reiniciarse, volver a resetear todo iso, é moi difícil, por moitos condicionantes, tamén xeracionais. E máis, hai que preguntarse, toda esta xente que agora ven preparada, que xa ven dunha escola, cunha preparación moi boa en arte dramático, onde vai traballar? É dicir, que vai a pasar xeracionalmente? Vai haber unha ruptura xeracional? Vai haber unha continuidade? Que compañías novas se van a crear? Cales se van a aguantar nesta circunstancia tan... É dicir, há espectáculos que se facían fai 3 ou 4 anos con 7 ou 8 actores e agora hai que facelos con 2 ou 3 persoas. Iso, en principio, non pode traer nada bo. É máis que iso, perdón. Non, sí, Xulio, por favor. Cando arrancamos nos anos 78, 80, 84, o teatro galego era unha imaxe precaria, triste, mala, con unha asistencia militante por parte da ciudadanía, era así. Os actores non se entendía, os textos eran máis ben malos, e era unha cuestión máis de militancia que de valor cultural ou de valor artístico ou de creación. Neste momento, o teatro galego pode presumir de autores, de actrices, de actores, de directores, de escenógrafos, e pode presumir de ser orgullo para moitas partes da ciudadanía. Vas á programación do Teatro Rosalía e hai, dentro da temporada teatral, espectáculos galegos e espectáculos foráneos. Escollidos, naturalmente, porque na produción teatral galega hai moi bons espectáculos bons e espectáculos malos. Entonces, pero eses espectáculos que entran dentro da temporada teatral do Rosalía compiten cos grandes e maravillosos espectáculos que veñen de Cataluña. Mabel Rivera, ou Luís Tosar, ou María Pujalte, presumimos. Esta ciudadanía xa pode presumir dunha serie de rostros, de nomes e de capacidades creativas. Iso é a consecuencia de 30 e tantos anos de loita. E iso ten unha consecuencia no público. Saíron de algún sitio esta xente, non? Saístes de algún sitio. Saíron do compromiso político dunha profesión do goberno deste país, claro, que entendeu que iso era parte importante para a vida desta ciudadanía. Pois estos que están agora non o deben entender. Estamos rematando xa, pero me gustaría un pouco que compartades con todos nós que ides facer a partir de agora. O diagnóstico creo que está bastante claro, pero do que podedes compartir, porque creatividade e imaginación tedes, por onde ides ir a partir de agora para tratar de modificar o rumbo de toda esta historia, Mónica? Temos ainda que traballalo, pero a primeira parada temos a semana que ven, porque xustamente hoxe, ao mediodía, sempre que nos movemos, sempre temos resposta. E, curiosamente, como veñamos a un medio de información, tivemos, efectivamente, chamáronos ao mediodía para decirnos que tiñamos unha entrevista co conselleiro para a semana que ven. Un pouco coartada por agora en canto á representatividade, pero, bueno, esa é a primeira parada, non? Que supoñemos que será puramente informativa. Da que non esperamos grandes. Sí, porque o martes de Entroido tivemos tamén unha entrevista con Anxo Lorenzo, a quen xa saltáramos na fila, por así decir, porque cando lle fomos pedir unha axuda, unha resposta en canto que estaba pasando en Agadic, que se encabeza das redes, dixo que non era a súa responsabilidade, que iso era da Agadic. Entón pasamos ao conselleiro. O conselleiro respondeu que entendía a nosa preocupación e que estaban... Deu por escrito. Que estaban a traballar na historia. Pero nos pedíamos na carta xuntarnos para traballar. Entón volvemos mandarlle outra carta que non foi respondida. Pero, curiosamente, antes de que no Parlamento o mércores de cinza houvese unha resposta do conselleiro que non nos dixo nada, verdade? Pois fomos chamados a falar con Anxo Lorenzo. Sempre hai un pequeno movimento aí, cada vez que nos movemos. Entón, estamos obrigados a movernos, a verdade. Obríganos a isto. Si, decías, Xulio.
Pensei que decías algo. Non, que a resposta é unha entrevista, pero o resultado desa entrevista previsiblemente vai ser o mismo que se leva producindo, que non poden comprometer nada, que estamos en un momento difícil, e sempre se lles demanda mesa de traballo para planificar tal e propostas. Hai desde diñeiros europeos hasta la Lotería Nacional de la que muchos países sacan sus dineros para la cultura, a la Consellería de Turismo, de Industria, de Educación, a no sé qué cosa. Pero eso significa creer. Creer e querer. Ter outra vontade. Non creen ni quieren. Bueno, pois nós neste medio de comunicación... Sí, decías, outra vontade e outro querer de cariño. Porque a min dame a sensación que me resulta moi desoladora esta sensación de desafección. Fálase da desafección dos cidadáns cara á clase política. Eu neste caso teño que falar desa desafección dos políticos e políticas que agora mesmo detentan os cargos da cultura. Creo que teño unha desafección absoluta cara á cultura deste país. Teño unha sensación. A ver, veña. E me parece moi triste. Isto é un número da revista ADE, que é a Asociación de Directores de Escena, dedicado á financiación do teatro en Europa. E sobre isto, que di Mabel, referido ao teatro irlandés e ao goberno irlandés, lo leo en castellano para non pararme en traduccións perralleiras, pero aparte de la ayuda y apoyo financiero, es la actitud positiva hacia las artes y particularmente hacia el teatro lo que anima e inspira a los que practican las artes escénicas en Irlanda. El dinero, por supuesto, es importante, pero también es importante que el artista esté considerado como algo esencial para el bienestar de su país. E sigue sobre eso. Ese concepto polisémico de querer do que ti falabas, non? Como en Irlanda hai un espectáculo que se titula Como en Irlanda. Eu penso tamén que este momento que tamén nos acercou a toda a xente das artes escénicas xa é un fin en si mesmo, pero tamén vai a ser algo que nos acerque a toda a cidadanía. E, aparte, decirlle á xente que estamos aí para loitar e evitar este atraco masivo e sociópata á sociedade. Bueno, pois nós estaremos aquí para contar o que fagades e a ver se esa entrevista, xa que sei que non tedes moita confianza, pero a ver se algo se consigue. De verdad, en V Televisión estaremos contando as nosas preocupacións porque nos sí que creemos na cultura e sí que queremos que ten algo importantísimo que ten que ver co ser humano. Graciñas aos 5 por participar nesta mesa. Imos facer unha pequeniña pausa, pequena, para falar de cousas lamentablemente non culturais, por exemplo, de Bárcenas, aínda que tamén da noticia do día aquí no país nas últimas horas, que esa dimisión inesperada de Xosé Luís Méndez Ferrín ao frente da Real Academia Galega. Baixan revoltas as augas da cultura e non somente das artes escénicas. A volta de publicidade.